Daniel, en la presentación la periodista no sí, ¿estamos? Nada, es que hicimos una presentación con mi voz, la de Bryce y la de Lara. Que el Bryce que vive es Daniel. Vale. ¿Sabes el nombre? ¿Lo tienes sobre ya? Vale, entonces mira, salgo aquí abajo, aquí, ostras, aquí, salgo 8. 1, 2, espera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, aquí son 7, 8, 9. No, esto es lo mismo, Daniela. El suplente es el que... Ah, no, pero ese ya se ¿verdad? Vamos a poner unos años. Entonces, aquí en este solo habrá revés. Entonces, salgo aquí ya lo que veáis. A la siguiente. Cuando estemos en esta página, lo pongo primero y después aquí hablaría. No, pero acercarme un poco más que aquí. Kevin, yo no, Kevin, hablo yo. No, pero antes de que llegue ya hablo aquí al principio. Tú y yo, pues lo vamos, bueno, sí. Enseguida con Marica y con María y con Pablo. Vale, pero vais a conseguir con María. Se tira la gente. Cojonudo. Vámonos. Lo que va Lola. Lola. No, porque tú, ¿qué va? Yo no voy a sí, que yo no se lo joder. No, pero va, que es el micrófono. Hay una exposición de Bryce. Hay una exposición de... ¿Qué son? Cuatro. La mano. 1, 2, 3, 4. No conozco. Hay una exposición de ratas y están de son los que llévalo por el micrófono. No haremos esto y perdón. ¿Ah? ¿Quién? La laguna. Manolo, literal, Manolo es
Cuando acabemos cuando acabemos. Hostia, qué polla. Ese vídeo. Vaya foto, Sí, borrando la cara de los profesores. Pablo. Julia. Te llama, espera. Qué chupilla. Se ve. Hostia, Telemino está solo, cabrón. No es más. ¿Estamos en el Río Negro? No estamos. Yo no me estoy ahogando. ¿Cuál crees que es el mejor chiste? El de fútbol está guapo, el del córner y la columna. Lo que ves. Es mejor que el tuyo. Yo con el de los espaguetis. Hostia, porque todos van a robar. Vamos a decir eso por el pero para eso esto no tiene. Por favor. Se vos parece, por favor, se vos parece, comezamos. Para comezar hai que guardar silencio. Vale, se vos parece, comezamos. Moi bons días a todos e a toda a Universidade de Vigo. E tamén coa conexións en todo Galicia e Portugal. Hoxe hai un maratón radio en Vigo, en Pontevedra, en Santiago, en Lugo, en Vimianzo, en Allariz, en Valença, en Lisboa e aquí, en Ourense. Grazas á colaboración de tantas persoas e institucións, hoxe están con nós preto de 70 centros educativos, celebrando este aniversario de Ponte nas Ondas. Neste día tan importante, queremos lembrar que todo comezou aló polo mes de marzo de 1995, cando un grupo de docentes e profesores decidiron poñerse mans á obra e crear un espazo de comunicación e participación entre os povos vecinos de Galicia e Portugal.
Ao longo destes 30 anos, fomos medrando, sumando ilusións, escolas, artistas, emisoras de radio e milleiros de estudantes que fixeron posible este proxecto colectivo. Un proxecto que deixa pegada en todos os que participan. E dígovolo eu que participei cando era estudante, como moitos dos que estades aí. E aquí en Ourense estamos moi ben acompañados, porque participan 8 centros educativos, dos que xa temos 2 centros escolares e os demais virán ao longo da mañá. Eles representan o esforzo e a creatividade das súas comunidades. Contamos co CEI Mestrevide, que temos por aí, tamén está o CEI Benchosei de Pereiro de Aguiar, que tamén nos acompaña, o CPI Virxe da Saleta, que está a punto de chegar, e o CEI O Castiñeiro, de Laza, que vende máis lonxe e ainda non está con nós, pero en breve tamén se sumará. Tamén se suman os CIES da cidade As Lagoas, o CIF Portobelo, o Centro de Educación Permanente de Persoas Adultas e a Facultade de Educación e Traballo Social da Universidade de Vigo, que hoxe nos acolle neste espacio tan especial e que xa é a nosa casa durante toda esta xornada. 4 horas temos por diante de radio escolar. Un evento como este non sería posible sen a colaboración de moitas persoas e entidades que nos acompañan nesta presentación. Témolos aí, na primeira fila. En primeiro lugar, queremos agradecer a Vicerreitoría do Campus de Ourense, en especial ao vicerreitor Francisco Javier Rodríguez, por felicitarnos este espazo tan emblemático, un lugar de coñecemento e futuro, que esperamos que moitos de vos nos acompañerdes cando estudedes dentro dunhos aniños. Tamén contamos coa presenza de Isabel Mociño, que é a decana da Facultade de Educación e Traballo Social. Ela representa o compromiso do ensino universitario coas novas xeracións e coa educación de calidade. En representación do Concello de Ourense está con nós Tamara Silva, mostrando unha vez máis que sempre responde á chamada das actividades de Ponte nas Ondas. Queremos destacar tamén o traballo do Centro de Formación e Recursos de Ourense, sempre ao carón dos centros educativos, apoiando proxectos como este. Grazas ao seu director, José Domínguez, por impulsar iniciativas que fortalecen a innovación educativa e a cooperación tan importante entre os centros educativos. E, por suposto, un recoñecemento especial ao equipo técnico, con Antonio Conde, Iván Conde, Jorge Montes e Rosa Pato. Profesionais imprescindibles que están detrás dos micros e das pantallas. Todos eles son asesores do Centro de Formación e Recursos. Representando a Ponte nas Ondas, temos o prazer de contar con Chus Álvarez, fundadora e membro da dirección. A súa dedicación e entusiasmo seguen facendo medrar este proxecto despois de 30 anos. Tamén nos acompaña Jairo Rodríguez. Onde está Jairo Rodríguez? Andaba por aí. Jairo Rodríguez. Ele é membro da dirección de Ponte nas Ondas, que continúa levando adiante esta iniciativa con enerxía e compromiso. Tamén contamos con Xosé Manuel Cid, profesor desta facultade, representante de Nova Escola Galega e que participou en case todas as edicións de Ponte nas Ondas. E foi un dos que nos vinculou a todos os docentes a participar, apostando sempre pola educación e pola nosa cultura. E, por suposto, un enorme agradecemento a todos os representantes, sería imposible nomealos a todos porque están implicados profesorado, equipos directivos dos 8 centros educativos. Aunque Ponte nas Ondas siga viva e chea de ilusión, porque sen a vosa implicación isto non sería posible. Eu son Nuria Diegue, asesora do Centro de Formación e Recursos de Ourense e profesora, moitos de vos sabedes, desta facultade. Aquí síntome como na casa, porque levo estudando desde os 18 anos. Estarei con vos toda a mañá. Moitas grazas a todos e a todas por facer posible Ponte nas Ondas. Non lle vamos dar a palabra aos centros educativos que teñen fabulosos proxectos para explicarnos. Entón, dadevos por presentados todos, moitas grazas por estar aquí e por facer posible Ponte nas Ondas. Un forte aplauso, por favor. E para facer desta mañá unha auténtica festa non podían faltar dúas figuras imprescindibles para as nosas escolas e radios. Cea Orquesta Fantasma, que xa o vistes por aí, que nos traerá coa súa música e as súas historias para animar o público, o increíble Mago Teto, que nos vai a facer creer no imposible con maxia e humor. E non vos podedes perder tampouco a entrevista que temos preparada de Isá Alonso Estravís, que aos seus 90 anos segue loitando pola nosa lingua e a nosa cultura. Un referente que nos inspira e nos fai reflexionar sobre o valor do que somos e do que temos. Ao longo desta xornada poderedes gozar de mostras de cultura popular galega e portuguesa, un verdadeiro encontro coas nosas raíces. Un espacio vivo para coñecer,
sentir e poñer en valor a nosa cultura. Tamén recibiredes un saúdo moi especial dun artista que representa a perfección esa irmandade entre Galicia e Portugal. Ela é María do Ceo. E isto non é todo, porque vos agardan moitas sorpresas. Pero vamos ao importante. Agora chega o momento máis esperado, o programa realizado por os centros educativos. Comezamos co CEIM Estrevide. Todos vos, os xornalistas, un forte aplauso para eles. Hola, benvidos ao noso programa. Hoxe temos un episodio moi especial, porque imos falar da nosa increíble experiencia no programa Erasmus en Roma. Así é, somos un grupo de intrépidos estudantes de sexto de primaria do CEIM Estrevide, de Ourense, Xustiño, ao lado da Comisaría de Policía. Así que, xa sabedes, non nos queda outra que cortar os redes. Pero, ¿por qué estamos aquí? Primero, porque nos olvidaron. Queremos agradecer a la Universidad de Vigo y como los coordinadores de este programa por pensar en nos. Gracias, Raquel. Gracias, sí. Sen máis demora, comenzamos. No noso colexio somos 410 alumnos e temos entre 35 e 40 máis que fan o posible para ensinarnos, aínda que ás veces dubidan se estamos prestando atención ou pensando no recreo. En sexto somos 56 e traballamos no programa inicial en quinto e sexto, polo que usamos ordenadores en vez de libros. A música é unha das nosas cancións e para mostrar un acorde. Uns compañeiros van a interpretar o himno galego. Adiante. Seguimos como a onda, como melodía como a onda, igual que a viaxe que fixemos a Roma co programa Erasmus. O noso colexio leva xa 5 anos participando no programa Erasmus, unha oportunidade genial para coñecer outras culturas e, de paso, probar a comida de outros países. Acabamos de regresar dunha semana inesquecible na fermosa cidade de Terni, onde comemos moita pizza e descubrimos que os romanos camiñan moitísimo. O Erasmus de quinto consiste nunha viaxe de 2 días a Roma Lima, en Portugal, onde interactúan cos estudantes do colexio Alagoas. En sexto, a cousa tornose máis interesante. A viaxe xa dura 5 días e os destinos son moi variados. En 2023, Budapest. En 2024, Lisboa. Este ano, 2025, Roma. E agora sí, imos contarnos como foi a nosa experiencia. Hoxe compartiremos as nosas aventuras, o que aprendemos e algunhas curiosidades sobre esta cidade espectacular. Pero antes, imos contarnos un pouco sobre o noso hobby. Empecemos polo comezo. Quen quere contar como foi a viaxe? Eu, a viaxe foi unha montaña rusa de emoción. Viaxamos con a... Estudantes de Educación do Colegio. Hai aproximadamente 14 estudantes e a cada vez os imos subir un colegio público bastante grande de Ourense, Galicia. Estou ubicado por unha comisaría nacional. Actividades deportivas. O baloncesto é un dos deportes máis destacados do colegio e do meu participar. Fútbol é a actividade estacional máis demandada despois do baloncesto.
Máximo, y no solo hay algunos torneos en toda la calle, unos integrantes del equipo ganó campeonato de España y España. Erasmus. O programa Erasmus é a actividade máis importante do colegio, porque con ela coñecemos outros culturas. Onde foron os estudiantes? No 2023 se decide marzo unha festa que se foi na Montaña en Portugal. 2024 os estudantes foron a Lisboa e os equipos foron a Ponte Galigo. Alguns exemplos. Ciberseguridade e Día da Paz. A Semana da Florida. Outra semana a Semana da Florida, que é unha semana moi especial para todos. Datos para vosas eleccións. Empecemos polo comezo. Que queres contar como foi a viaxe? A viaxe foi unha montaña rusa de emocións. Viaxamos en avión. E aínda que estábamos un pouco nerviosos, a emoción superou o medo agora. Ao aterrizar, miramos e dixémonos: estamos en Roma! E a visita ao Coliseo foi unha pasada. Todos sacamos fotos e nos sentimos como auténticos gladiadores, aínda que, por sorte, non tivemos que loitar contra leóns. Polas mañás, visitamos o Instituto Comprensivo Pablo Neruda. Como foi ese primeiro día? Increíble. Fixéronos unha vida espectacular, con música e acrobacias. Eu pensei que estaba nun circo. Sí, e ademais coñecemos moitos amigos novos, fixemos actividades xuntos e ata aprendemos algunhas palabras en italiano. Agora xa sabemos pedir pizzas e meter a pata. Era difícil entender o italiano. Pois non tanto. Sei moitas palabras francés, o castelán e o galego. Gelado, pizza, pasta. A parte importante xa sabíamos. Ademais, no colexio estudan como segunda lingua o español e os maiores do colexio falaban moi ben. Case nos entendíamos mellor con eles que na clase de inglés. O segundo día, fomos ás clases. Como son aí? Teñen horario de 8 a 2, con clases de 1 hora e 2 recreos de 10 minutos. Un ás 10 e outro ás 12. Pero, sorpresa, non poden sair ao patio. Sí, quedan as aulas polos corredores. Ao principio pareceunos raro, pero acostumámonos rápido. Que vos sorprende do colexio? Que poden levar os móviles a clase. Pero, ollo, déixanos nunha especie de bolsa con compartimentos, á vista de todos, e non poden usalos, algo así como, pódese mirar, pero non tocar. Que foi o que máis vos chamou a atención das clases? Que teñen un horto escolar, onde cultivan cenorias, leitugas e rúcula. Nós pensábamos que só se aprendía con libros, pero ali tamén se aprende con plantas. Tamén que poden aprender a tocar un instrumento con profesores profesionais. Poden elegir flauta doce, flauta traveseira, clarinete, piano ou guitarra. Nós non queremos ser menos. Así que, dentro música, que sae Lela.
A fonte dos 4 ríos, na praza de Navona, en frente á igrexa Santa Inés en Agonía, que tamén é espectacular. A fonte é impresionante e representa os ríos máis importantes dos 4 continentes coñecidos daquela. Tamén aprendemos sobre a cultura italiana. Que vos sorprendeu máis? A xente son superamables e sempre están dispostos a axudar. E a comida. En Italia cada comida é unha celebración. Probamos a pizza auténtica en Milano. ¡Buf! ¡Qué delicia! Que fama me está a entrar! Pero Erasmus non é só turismo e cultura. Tamén aprendemos outras cousas importantes. Como crees que nos cambiou? Agora somos máis independentes e valoramos máis a cultura diferente. Damos conta de que, aínda que fallamos en igual distintos, a amizade é un idioma universal. Tamén aprendemos a valorar máis a nosa propia cultura. Cando viaxas, daste conta do especial que é o que tes na casa. Alguna anécdota divertida? Sí, no restaurante onde comíamos todos os días había unha maneira argentina chamado Kevin. Cada vez que aparecía todos coreábamos Kevin, Kevin, Kevin. E el sempre nos traía comida en abundancia. Acabábamos todos amigos. E agora, a pregunta do millón. Que foi o que máis e o que menos vos gustou desta aventura romana? A min, sen dúbida, a lenda de Rómulo e Remo. A lenda di que foron criados por unha loba e que máis tarde Rómulo fundou a cidade de Roma tras unha pequena discusión paternal. Xa sabedes, a típica pelexa entre irmáns, pero esta acabou con un deles fundando a cidade. Iso sí que levara a discusión ao seguinte nivel. Aínda que, claro, os historiadores din que Roma comezou como un pequeno poboado e que co tempo se convirtiu no gran imperio. E o que menos me gustou, pois, que camiñamos moitísimo. Parecía que Roma nunca se acababa. Eu xa non sabía se estaba facendo turismo ou adestrándome para unha maratón. O que máis me gustou foi a experiencia de dormir cos meus amigos. Pasamos as noites falando, rindo e, vale, tamén un pouco sen deixar dormir aos profes, pero só un pouco, foi épico. E o que menos, os madrugóns, nin o galo da miña avoa canta tan cedo. A mí o que máis me gustou foi as viaxes en autobús foron o mellor. Entre cancións, contos e nosas épicas pelexas de galos, ninguén se aburría. Foi unha festa sobre rodas, e si, houve alguén que dormir durante as viaxes. Non me preguntedes como conseguiron. E o que menos me gustou foi que había moitísimo tráfico en algunha viaxe fíxonos interminable. A comida, pizza, pasta, gelato, todo delicioso. Ainda estou soñando coas xeadas que comemos. Foi como un festival gastronómico romano. Ainda que teño que confesar que botei de menos un bo prato de polvo a menos. Foi como un festival gastronómico romano. Ainda que teño que confesar que botei de menos un bo prato de polvo a feira. O que menos me gustou foi que non puidemos probar todas as comidas típicas que queríamos. Quedei coa gana de comer tiramisú auténtico. O que máis me gustou foi o estudo italiano. Fixe un montón de amigos e a percusión corporal foi increíble. E ensinamos os nosos ritmos e eles ensinaron os seus. Foi como un duelo de tambores. E o que menos, non poder sair ao patio no recreo. Que claustrofóbico. Xogar a baloncesto contra os italianos foi un partido épico, eran moi bons, pero nós non nos quedábamos atrás. O que menos me gustou, que non tiñan campo de fútbol, unha traxedia para os amantes do balón. Vale, parece que Roma ten cousas boas e malas, pero o importante é que con debate de juegos independentes. E para primer día que acceder ao noso programa, que vos parece se rematamos unha agenda de chistes romanos? Boa idea, a ver que conta o mellor chiste. Comeza eu. Sabes que conseguimos romanas cando coñeceron os cabacheros? Non, que facían? Poñían o cabacero coñecido completo. Eu teño outro. Como se chama un italiano cunha pizza na cabeza? Non sei como. Caprichoso. Eu tamén teño un. Por que os italianos falan tanto con xestos das mans? A ver, dime. Porque sacan as mans, quedan mudos. A ver, sabedes por que os romanos non usaban GPS? Nin idea. Os camiños levan a Roma. Teño un, pois. Que lle di un espaguete a outro espaguete? Non sei, que lle dixi? Non te enredes conmigo. Eu tamén quero contar un. Teño unha pizza ou outra pizza? Que? Está moi queixosa hoxe. Outro, que lle di un espaguete a outro. Que? O corpo pídeme salsa. Un máis, que lle pregunta unha lasaña a outra? Que lle pregunta? E ti que capa eres? A última.
Sabedes por que os romanos non xogaban ao fútbol? Non, por qué? Porque cada vez que había un córner tardaban media hora en construir unha columna. Moi ben. Agora sí que nos despedimos. Queremos dar as grazas a todos os que fixeron posible esta viaxe. E a todos vos, gracias por escoitarnos. Esperábamos que disfrutaran das nosas historias, tanto como nosas vivimos. ¡Hasta a próxima! A ver. Chicos, levantáis y vais para allí para María, ¿quién va a estar por ahí? Son 6, creo que son 6. Falades aquí. Vamos a retirar el cada equipo cable este que tenga la conexión. Sí, por eso. Sí. ¿Qué quieres? ¿Qué tal? Bueno, levantarla. Esta también necesitamos estrés. Sí, Ya está, pues cuántos son en la mesa. Pasad. Ahora aquí a ver, vos ¿cuántos son? ¿qué tal? ¿Nerviosos? No, que va. Bueno, chicos, mira, hicimos repartidos 2 en cada micro. Y así sale con más sabor. ¿Sí? Venga, 2 para este micro. Arriba con este, cuidado. Este micro. Así, compartir. A ver, sí, para allá.
Por favor, seguimos. Silencio, por favor. Por favor, seguimos. Silencio, por favor. Vamos a intentar hacerlo como mínimo para un posible entre centros e non nos dará el paso de cara a todos os centros educativos. Entón, tras escoitar esta maravilla que nos trouxo o Teio Mestre Vide, a verdade é que é un placer escoitalos, e hai moitísimos artistas, o público ten moitas ganas de aplaudir e animar o seguinte programa. O seguinte programa presenta o CEI Ben José, Perillo da Guiar. Adiante, compañeros e compañeros. Hola, buenos días. Somos los alumnos y alumnas de sexto de primaria del Colegio Técnico Grupo 86 de Pereira de Guiar. Estamos encantados de estar hoxe aquí e moi emocionadas e emocionados de poder representar en vivo o podcast que fixemos alrededor das cantareiras e das cantigas tradicionais. Agardamos que vos guste e pasedes un bo ano na nosa compañía. Moitas gracias por a vosa atención. Ola, benvidos e benvidas a Magia das Cantigas Populares, un podcast onde imos descubrir o valor do noso canto tradicional. Estades preparados para viaxar no tempo a través da música? Imos aló! Algúna vez escoitastes unha cantiga popular? Seguro que sí. As nosas avoas e avós cantaban moitas. Algúnas aínda se escoitan hoxe en día. Pero, que son? As cantigas populares son cancións que se transmitiron de xeración en xeración, de boca en boca. Non sabemos quen as escribiu, porque foron creadas... Que non está fundido. Non está fundido. Cando vayades a falar, pode ir a falar. Vale, dale tú. Vamos outra vez. ¿Me das a empezar? No. Hola, benvidos e benvidas a Magia das Cantigas Populares, un podcast onde imos descubrir o valor do noso canto tradicional. Estades preparados para viaxar no tempo a través da música? Imos aló! Algúna vez escoitastes unha cantiga popular? Seguro que sí. As nosas avoas e avós cantaban moitas. Algúnas aínda se escoitan hoxe en día. Pero, que son? As cantigas populares son cancións que se transmitiron de xeración en xeración, de boca en boca. Non sabemos quen as escribiu, porque foron creadas polo pobo e por iso son tan especiais. Pero por que se llaman importantes estes cantos? Boa pregunta. Traballo da natureza e das pedras. Son como pequenas fiestas do pasado que se un exemplo é esta parede que recollemos en algún tempo no colexio. A través de entrevista a unha veciña da nosa amiga, Fina Mauricio. Fina contou-nos os mozos que montan na aldea, cantaba esta cantiga e queremos ganarla. E dicía así.
Onde vas, María, toda calorada? Déixame Xoanciño que marcho pra Malla. Ai, la. Ai, la. Espera, María, vou coller o mallo. Todas as aldeas están agardando. Ai, la. Ai, la. Xa chegou a Malla, todo especializa. Faltame o angazo e máis a porquita. Ai, la. Ai, la. Eu quero que veñas comigo mallar, o mallo no lombo e as pallas no chan. Ai, la. Ai, la. As pallas no chan, non te vas marcar. Eu quero que veñas comigo mallar. Ai, la. Ai, la. Ven aquí te espero, na ira do medio. Cuando andaba soila, en gato nombreiro. Ai, la. Ai, la. Sí, lo que dice el país. Toca para la casa. Y no iba. No quiero hacer esto. ¿Qué? ¿Qué la realidad? Que chulada, moito mudaron as cousas. Supoño que deste xeito facían máis levadeiras as duras xornadas de traballo. Ademais de crear un montón de persoas un ambiente festivo onde un se ajudaba a outro. Exacto. Forman parte da nosa historia e das nosas tradicións. Por iso é moi importante seguir cantando e aprendendo estas letras e melodías, para que nunca se perdan. Este ano, Ariana tenía una beca de turismo en la ciudad de Madrid. A los fines de Rosa Casada, drama de literatura, Eva Casimiro, de poesía, y hasta Meretería Gómez, Manuela Lema, Elisa García e Susana Santiago en Escribincia Madrid. Grazas a elas, moitas das nosas cancións tradicionais non se perderon. Un exemplo atopamos no cancioneiro popular galego. Un gran traballo de investigación que Dr. Schubert e Antonio Santamarina gravaron, recopilaron e transcribiron as letras e as músicas de moitas destas mulleres cantareiras, para que pudesen chegar ata nós. Xa ves, as cantigas populares son unha parte fundamental da nosa cultura. Se alguna vez disfrutades unha, cantaré mejor, para que a nosa historia siga viva. Ata a próxima e que a música nunca pare. Allí, vale.
No sé. Solo cantas tú. Moscas que estás na xanela, coa punta do pano fora, recolleo para dentro que o pano non me namora. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la la, ai la. As rapazas da Coruña non é unha que son todas, botando os pares de medias pra facer as pernas gordas. Ai ala, la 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 la, ai ala, la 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 la, ai ala, la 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 la, ai ala, ai ala. Da túa venta a miña hai unha longa cadera, toda chea de suspiros chea. Ai ala, la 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 la, ai ala, la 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 la, ai ala, la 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 la, ai ala, ai ala. Non teño nin pai nin nai, que xa mos levou a morte, agora quero saber onde me leva a sorte. Ai ala, la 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 la, ai ala, la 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 la, ai ala, la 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 la, ai ala, ai ala. Ai vos vai a despedida, ai vos vai a desgracia. Vamos o chiculateiro, rompeu a chiculateira. Ai la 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 la, ai ala, la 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 la, ai ala, la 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 la, ai ala. Unha despedida soa, unha non vale a pena, vayan unha, vayan dúas, e vai unha dulce media. Ai ala, la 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 la, ai ala, la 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 la, ai ala, la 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 la, ai ala, ai ala. No. Moitas grazas a Beberga por poder explicar. E seguimos sumando voces e ilusión. Agora é a agenda do CPI viste da cabeza. Desapareceu do CPI. Están preparados e preparadas para compartir os seus traballos con nós. Adiante, que temos moitas ganas de escoitarlos. Vale, entón isto un pouco. A ver, chicas, vos, de momento, esperade aí onde estaban antes que tocaban, vale? Chamadas. Venga, va. Sí, no,
diré que falemos dos persoas ou dos ponentes sobre estar ali. E despois, cando eles lean, van a escoller aquí de ver, por exemplo, aquí, porque se escolle igual, verdad, a crianza. Despois colleremos aquí de ver. No, no sé. Hai que encendelo. Sí, xa está. Vale. Estamos no aire, profe. Vale, pois bo día a todas e a todos. Obrigado a Ponte nas Ondas e parabéns por estes 30 anos de traballo en prol da nosa lingua e da nosa cultura común, a Xoar Marxes do Pai Niño. E desde o cole decía que vimos hoxe a presentar un proxecto que xa ten coleras, é un proxecto antigo, velliño, comezou no ano 2004, e agora este ano, aproveitando tamén que a Real Academia Galega decidiu pois festexar e celebrar a nosa tradición, a nosa música popular das mulleres, especialmente, tan linda, de que xa temos ouvido algún exemplo dos coles anteriores, e lle damos os parabéns. Pois vamos falar un chisquiño aquí a profe Mercedes, no profe Paco, que somos dos compañeros seguindo con el CNA há moito tempo, deste proxecto, vale, entón a profe Mercedes pode nos contar, Mercedes, como naceu este proxecto? Tu que estabas ali cando naceu isto, que unha das que impulsou. Sí, que me lembro, ainda que xa pasaron moitos anos, xa son 20 e pico anos. A cousa empezou, pois, daquela chamado equipo de normalización lingüística, verdade? Pois a compañeira Carmen, de infantil, pois, ela propuxo facer unha recollida de cántigas na zona, máis ou menos, ou seja, porque temos Cea, Maside, incluso Ourense, Piñón, bueno, casi todos os concellos que estábamos ali limítrofes. E así se fixo, entón, pois, claro, temos que imaginarnos o que foi hai 20 e pico anos, non tiñamos os medios, nin as ferramentas que temos hoxe, non había internet, non había un móvil que che gravara, non había, entón, a cousa foi todo como moi artesana. O alumnado traía as súas propias cántigas e tiñamos un recurso na biblioteca en donde se iban, digamos, entre comillas, pasando a limpo, vamos a decir así. Registrábase nunha libretiña ou en dúas e tiñamos a limpo. E así foi un traballo bastante longo, pero tardouse un tempo despois en editalas e pasalas a un libriño. E iso creo que se fixo no ano 2012, que é o libriño que temos aquí agora. É un pequeno tesouriño e, bueno, aproveitamos para pedir as institucións que fagan este traballo. Eu penso que todos os concellos de Galicia teñen que estar facendo esta recolla de material, porque isto é un tesouro que, por desgraza, morre con cada unha dos nosos maiores, dos nosos velliños e velliñas que se van con ese tesouro na cabeza. Entón, tens que dicir que está en proxecto facer a segunda recollida. Agora estamos co proxecto para a segunda parte, que este ano a centramos máis en temas de narrativa, temas de... Estamos pedindo aos nosos alumnos e alumnas que traian lendas, que traian contos populares, para facer unha segunda parte deste proxecto. Penso que non nos enrollamos máis, profe. Vamos agora, entón, poñer un pequeno vídeo que fixéramos xa no ano 2012 para presentar as cantigas e despois teremos aquí unha pequena mostra en directo con nosos alumnos e alumnas que se prepararon. E poremos, por fin, para rematar, un vídeo do gran Gabi Reboredo, un músico dos importantes hoxe na música tradicional galega, que pasa moito polo cole, é o noso padriño, nunha festa que facemos ali, todos os que, por certo, xa vos convidamos, o día 16 de maio, xerando para o Lecea, que este ano penso que ano de México, se non me engañan a memoria, e o Gabi Reboredo sempre canta con nosco, e ensina os nenos a tocar, e ele recolleu unha das coplas que aparecen aquí, unha variante está recollida e interpretada tamén. E con ese vídeo nos despediremos e unha vez máis agradecervos a Ponte nas Ondas, agradecer a todas as persoas que loitan todos os días por manter esta cultura, este patrimonio material vivo e cada vez máis forte. Obrigado.
Que non se lembra que lle pasa o seguinte. A propia hai veces quando decimos sin poder así.
Panadeiriñas de Cea, aprendide a traballar, que non vos ha de valer o voso panadear. Miña sogra morreu onte, enterreina na ladeira, deixei un brazo fora para que lle pisa a caldeira. Moito canta esta galantina, pero moito mellor cantaría se lle botara unha gotiña. Os ollos cos que me miras son como as augas do mar, os ollos cos que me miras non cos podería olvidar. Adiós, adiós que me embarco. Adiós, adiós que me embarco. Na primeira embarcación levarei de mi vecina para sempre no meu corazón. Ao outro lado do río teño un castimelo. Vacaciones en agosto, uvas blancas en xaneiro. Logo ningún ni de cantar. Teño ganas de dormir e de descansar. Miña nai dime unha tunda o gallo dunha primeira. Teño vergonza, mamá, que leva xente a feira. Compararme cos cartos. Mira que comparación. Os cartos arránseme, pero tengo cariño e non. Vámonos daqui, nuestra querida. Vámonos daqui. Daqui para allá, nuestra queridísima Rosa. Vámonos daqui para acá, que esta terra non é nosa. Algún día serei o broniño da tua mamá. E agora son a vassoura con que ti barres do chão. Baila unha chaquetiña redonda, pero mellor bailaría se tivera longa. Miña sogra morreu onte, enterreina na ladeira, deixei un brazo fora para que lle pisa a caldeira. Moito canta, esta é unha cantiña. Moito mellor cantaría se lle botara unha gotiña. Non vai dormir ni de cantar, teño ganas de dormir e descansar. Miña nai dime unha tunda o gallo dunha primeira. Teño vergonza, mamá, que venga a xente da feira. Adiós, adiós que me embarco. Na primeira embarcación levo de miña veciña para sempre no meu corazón. Os que me miran son como as augas do mar. Os ollos dos que me miran non os podería olvidar. Meu pai é gaiteiro, miña nai é tecedeira. Eu, como non teño oficio, non vou tocar que me queira.
Gracias aí, chicos, que vamos a acabar a profe yo. Agora xa dejo o baile da profe. Ben, pois xa, agora para rematar, simplemente queríamos ler un cachiño do fermosísimo prólogo que é este traballo que fixo Xosé Carlos Caneiro, o escritor, que foi profesor no Colmo de Cea tamén naquela época, un poquinho antes, tal vez, e, bueno, fai un prólogo onde ele, penso totalmente da actualidade, onde xustifica este esforzo e este traballo que fan os colexios, tamén para alén do seu deber, que é ensinar, ese traballo que fai o Colexio Rural, a Escola Rural Galega, e supoño que tamén a Escola Rural de ser recollas e guardiáns do tesouro que é o patrimonio material. Cando queiras recomendaciones. Aquí podemos encontrar de todo, desde romances coñecidos noutras xeografías e adaptados a particular idiosincrasia zonal ata documentos exclusivos e específicos de Cea ou Ourense. Estes últimos son maioría e quedarían xa por sempre esquecidos se os nenos de Cea e os seus mestres non acometesen esta plausible iniciativa. Creo que estamos no recanto mesmo do olvido, é dicir, que se non recollemos agora estes anacos da nosa identidade, de nós, o tempo ha de encargarse de verter areas sobre a porta frágil da memoria. O noso patrimonio inmaterial é que nos define e defende diante das actualidades e a súa globalización perversa. As terras de Cea e as súas xentes. Só me queda renderlles a homenaxe desta prosa que xa remato. Cando abril anuncia aquí o tempo da memoria, para que o tempo non o borre nunca. Moito obrigado e moitas grazas. Cántame e non na boca. O curioso proxecto do CPI Vísera Magdalena, de San Cristóbal. E agora toca levantarse, bailar e deixarse levar para a actuación de que o que un espectáculo para todas as cidades que volverá a poner as filas deste tipo de festa. Coita, se ven ali, non? Sí? Bueno, moi bo día a todos, a todas, nenos, nenas, mozos e mozas, vellos e vellas. O primeiro que vou facer vai ser presentar, vale? Así que, cando vamos a vellos da miña aldea, venho dun sitio que lle chaman o Freixo. O Freixo é un sitio que tía noite, estaba ya. Cando vamos polo Freixo, chaman o César. Aí, como ben dixeron, cando vamos con estes vellos, chaman o César fantástico. Pero vos non viñestes aquí, nin para saber como me chaman, nin do vello, non?
Igual hay que decir. Puede ser que vos vinieses aquí en busca de festa. No, a veces vos convencidísimos, a vos non vos pasa que cando escoitades a palabra festa, vamos a retiros por o barco. Bueno, a vos tranquilos que somos a nadar, é como que entender. Teño unha dúbida antes de conocer, de comenzar. Queredes para esta celebración do 30 aniversario de Condenas todas queredes bailar ou queredes cantar? Cantar, queredes cantar, queredes bailar. Bueno, vamos a comenzar. Cantar e bailar. Sí, é unha risa, sí, é unha risa. Sí, xa vai. Compañeros, visitemos un contados, una historia de camaradería, la historia de la su valiente pequeño, que vivía en una otra, que vivía en una familia de noche, cocina falsa, viva con mentira, y así siempre andaba, con la noche por los días. Eso yo me queda claro, una boca croa. Eso yo me queda frío, con los prados a cantar. Outra vez que era coello, polo monte a picar. Que o coello nada, Guai, o paranulo, paruleiro, polo río a chapuzar. Hoy, amigos y amigas, son el derecho de llevarla, el momento de la historia, la suana, soy yo. Estoy la de peña fora, a historia es viula, la suana soñadora, ay no vamos a volver. Solo el niño boa, yo niña boa, pero se me recuñado, pero se me recuñado, hay que estar ahí, pero no está seguro, hay que estar ahí, pero no está seguro. Croa, Giovanni, ¿verdad? Anita, que se cosa. Giovanni, Anita, que se yo ya de negros en ellas, monstruos y monstruos, cada chico momento es en la cabeza final de cada parte, ¿sabéis para que vaya la risa? Pero los mayores todos, son todos los grandes que suben más a la de primera. Venga, ahí para. A ver, no vais a tratar la cabeza todos los días, ¿verdad? Pero vos sois un día importante, venga, ahí vamos a la porrada en el juego final. Yo la niña boa, yo la niña boa, pero siempre vais soñando, pero siempre ya no hay que quedarse vestido, pero no nada más venga. Giovanni, ¿qué soy? Ahora tengo que ser tonta. Giovanni. A ver, nenos y nenas, cada momento de estos mayores
que ese momento é agora, vamos para que veamos paredes porque están pasando, vale? Sí, olhade para aí, vamos a ver, vamos. No, así con presión funciona cualquiera. Pero si hay alguien que no queira saltar, mas queira parecer que salta, que le hace un premio por. A ver, tenéis otra oportunidad, ¿vale? 1, 2, 3, Dejadme, que yo trabajo, sí. Motos e motos vellos e vellas, é certo que Susana vivía de unha fermosa obra? A coñeza que non me susto desde nada, vale? É certo que Susana era unha grande soñadora? Pois na cabeza de lo que non dixe que Susana tiña un problema. Un problema! Un problema! Que clase de problema era que tiña Susana? Que é o que lle pasaba? Que resulta que lle falta nada e non podía voar. E vos, como podía voar? Las noches, mientras soñaba para las estrellas e a lúa, preguntaba por curiosa cada día, máis alada de la hora. Un día todo cambió, los pequeños a casa estaban a sofá, un avión de papel, un avión caído de línea. Hola, tío, médico de Susana. Susana, sento ligado, que foi o que fixo? Que vos non podedes opinar. Subiu ao avión, os dedos collerlo e botábalo de novo a voar, sen se dar conta que a mi subida vía a nosa amiga Susana. Imaginade que sodes un avión, como faríades? Imaginade que sodes un avión nunha festa de avións, como faríades? Vaya festón, ¿no? Y de mover con ansia. Y la gente nos invita a levantar el cuerpo y nos arriba mirarle o baile con los pequeños bailes verdes, ¿sí? Pero baile de los adultos es auténtica terapia, pura necesidad. Así que no nos olvidemos de no pararnos a bailar, no vaya a ser que después chocando, de repente la casa de cada salud en un baile. Venga, vamos arriba, vamos arriba, estiramos hasta los giros, preparándolo, comenzamos, vamos. En cambio, ahorita no sé cómo diría, vos como si fuera una boxeo, tengo que preguntarle, ¿qué te ocupa? Pero no sé cómo diría, Vai vecino, quer se andare do caminho, mas eu não vou falar que você quer dizer. Vai vecino, acabamos, vai vecino, vai eu não sei como come non vai pinchada, sí, porque se va a pata cosa de toda la vida. Os mayores, si cuando estás a hacer el baile de la pata cosa, a veces que vos cansades, vos podés cambiar el perro.
Cuando antes se me volta, hay un paro de señal. Se ven estos marear el único por un lado, desmarear el por otro. Que no sé cómo ¿cómo va ahí? ¿Qué se trata? ¿Quién es capaz? ¿Quién es capaz de decir dónde es que iba Joana? ¿Dónde iba Joana? ¿Dónde estaba? No, casi, Marcela. No vio. El dos libres, que estaría feliz con una cabilla de melo. Las dues cosas, a pesar del número, pensaba posar como en un cambio de oficina. No hay de repente de un fuerte evento. Joana Faraó me comenzó a caer para ir a país, e foi cair no fucillo dun animal. A ver que adivinha no fucillo de animal. Un pouco nada. A ver que elefante. Isto pasou en Galicia, vale? A poner o nada de negocio. Un burro familiar que llamamos al bicho. Joana hizo de que no podía hablar, hacia casa quería regresar. Esta vez se fue lo que le hizo Fabrico, dijo que le quería Joana para poder ayudar a esa cosa que le iba a soltar. ¿De qué sucede? Comenzaron a pasar la corda de punta a punta, coger esa corda, agarrar esa corda. Aunque no llegué a botar la mano, que lleve a boca, vamos a ver. Empezamos escuchando para atrás, y después para adelante, hasta el reloj. Venga, vamos a ver. Manuel. E a corda da show. El Farruco por fin pudo ser libre. Juntos comenzaron una aventura para descubrir maravillosos mundos, pero vos sabés cómo es mundos, ¿cómo va? Eso que sabés, pero de niñas, tened cuidado que por un mundo adiante hay una chea de burros falsos e mentideiros que falan como nada. Os auténticos burros de verdade vimos a ensayar a cola de fillo como é que fan. Como, que o burrillo fai, vai outra vez decide que non se debe ver, vamos a ver. Como, que o burrillo fai, y en homenaje a libertad concedida por Farruco, como un caballero, como de la seguid pagar sentados a expresividad de que se doble, ¿vale? Vamos a a ver si nos queda. Aquí costó aprender. Cararampio. El que el año será hijo de Cararampio. Será por el joven que nunca ha caído a la ciudad de Ourense. Será un insulto. Será una carrera facial. Será dominicano. Por un dominicano que suena más fanático. Hasta ahora no camino lo que hay. ¿Es por qué? Porque viña este niño un trazo de repetir, viña escapando de su hermano, me busca la gente que para que se yo corre de tetis foca. Vos me destacar al amplio, que buscabas de este niño,
Vos credes que os cantes de falar por Ourense a grande vestidillos? Ai, non sei, como sempre andaba tan claro, os veciños botaban un día a falar dele, do seu dono, hinchado de peito e cheo de razón, cantaba seguinte canción. Un peito cantito de cinzante, oitavo de cantar que non sabe o que é, e a xente pregunta, e vos preguntar, que será, que será, que será? E a xente pregunta, se non será un canguro de vos, non para, será un canguro. E o canguro vai así, e vos veis sabedes como bailan os cangurillos aquí en Ourense, de que mira, para mirar, para os que non miren a bailar de cangurillo ni nada, para vos que non para nada, porque temos cangurillos bailadores en la banda sus fechoreras. Vamos a ligar, explique cómo bailan los cangurillos. Será una serpe. Hoy día sería botarse o champer, aquí no podemos. Así que cada uno para hacer que te la gana. Será un pingüín. Y un pingüín, vaya gente que era un tipo de la empaqueta de los pingüinos. Hay gente que quiere un tipo de pingüino aquí. Digo, aquí voy a preguntar, bueno, tenemos aquí una sola pingüín. Voy a dar un recado a hacer. Oye, a todos. Ser veciños, non é vivir uns ao lado dos outros, non. Ser veciños é botarse unha man, os uns outros. Estarse veciño vosso, esforzándose a facer o pingüín para todos vos, e vos pasando de todo. Por favor, botando de unha man e facendo pingüín. Non vamos a estar sobrados. Será un cangrejo. Y el cangrejo, vaya, pega la verdad para atrás o de lado. Claro, tenemos pistas de cangrejo, patillas de cangrejo, lo bailamos de lado a lado, al final de esa canción. Esperad un momento, vos os que non estades a bailar, vos luar non vedes, non? Que bueno, botas en outras. Pois preparábamos porque íamos facer ese lugar, é dicir, prenda en medio da vida, eu fago que canto, e vos cantades o para agradar, e quedastes encargados de facer, pois isto non é. A frente de Unidad, ponte la sombra, 15 años, que van a otro barco. Volvemos más tarde.
Pero continuamos a pasos. Luego de descargar la biología, seguimos a la información. Es un momento que seguimos para también un centro pequeño de la mano, pero sin la creatividad y ganas de participar. Adiante, amigos y amigas. Este tamén. Sale desde aquí. No deixes mamís. Na que máis xente ven, na que os padres aproveitan os precios. Eso non vale esos 50, e despois do vale 2 euros. Así que se apunta. Eu espero que non te diga porque pouca xente conoce. Con tanto os milleiros de españoles que hai no mundo, que hai en España. Vale, porque podemos entrar en un bucle que no sabemos una cosa que por lo que y decir que unha festa lo vendes a todos os vecinos juntos, vale? E si, pois, o mellor teño unha rencilla con veciño, no entroido non se ven as rencillas, o sea, unha festa que hasta para eso espectacular. Bueno, moitas gracias a todos e todas por compartir con nos coñecementos e experiencias sobre o entroido. Foi un verdade espectacular. E hasta aquí a nosa entrevista especial de hoxe, gracias tamén a todas as persoas que nos escoitades desde o Rico Castañeiro e a toda a audiencia de Ponte nas Ondas. Seguimos celebrando este 30 aniversario con moita ilusión e con orgullo da nosa tradición. Ata a próxima. Estamos seguros? Eu vou tentar comer aqui. Eu vou tentar comer.
Ahí está. Ahora sí, ahora sí. Ahora sí. En este momento de las ondas, en este momento el voz de las ondas, para mí es muy fuerte, en Portugal, porque el entrenamiento integralista en Portugal, ¿vale? Así que en este momento el voz de las ondas, llegó el momento de la máxima. En este momento es el momento la magia. Pero cuando tengo que cambiar, entonces para hacer eso, tengo que hacer la bola, saco la posición y lo vamos a hacer. ¿Cómo se llama todo este? Yo voy a prometer que yo creo que la puede identificar todavía más fuerte, ¿vale? ¿Cómo se llama todo este? Pero había que ser muy liberal en la vida, es una opción muy grande. Como una opción empezamos la primera marcha. La primera marcha es magia, para este momento que estaban viendo el modelo de sitio. Vamos a lanzar a voz, vamos a escuchar a voz de todos y todas. Necesito muy importante sobre todo la siguiente marcha. ¿Saben leer? ¿Saben leer? Pues la primera marcha tienes que leer, pero que vuelvo a decir. Aplausos. ¿Qué funciona?
A continuación, está basado. Aí era parte de unha lenda galega, que a lenda do barqueiro, que era unha persoa que para levar un piso cara. Non perdete nada. A lenda do barqueiro conta de unha persoa que levaba os montes máis alá do país e cobraba todo moeda que traba. Esa pequena frase sirviu de inspiración a Sebastián o xogo do barqueiro. Persona mundial. ¿Qué voy a hacer? Usted de ti, que se llama los caballeros de la primera conmigo. ¡Más fuerte! Este colegio es un boicot. En vez de decir un permite que antes, hay la otra. Otro me decir un número pequeño me dice, otro me dice lógico. Y se lo me 15 minutos. ¡Fuerte el aplauso! Ahora, ¿cómo estás? Es de la escuela, espectáculo internacional, ponte a solas. ¡Oh! Ya, vamos a hacer una mano muy especial, que tenemos muchos invitados de imposible. ¿Quién es? Tengo una moneda de plata. ¿Verdad? En la estación, ¿verdad? ¿Nótala? Sí, niño, aquí intocable. Y ahora vamos a presentar o elemento que necesito para sentir de magia, que son dos copos o vasos de cristal. ¿Sabes qué son de cristal? Porque son, ¿verdad? Es muy importante que se vea que en su interior no hay nada en aire. ¿Cómo lo ves? Anda, igual que nada. ¿Hay algo en el vaso primero? ¿Hay algo con el dedo? ¿Hay algo con el vaso? ¡Sí! Porque si no se llama un vaso de cristal, si hay un tipo de cristal en forma concreta. El vaso de cristal no la cuenta así como abajo. Hola, nada. ¿Hay algo en el vaso? ¿Hay algo con el dedo? ¿Hay algo curado? ¿Sí cuál? Que te llaman cristal. Es importante que veas cómo llamabas. Esa era la madre de verdad. Es importante. Máxima limpieza. Pero por la cara que usted tiene existido eso. Que no se prende. Pues ahora, esa moneda que tenemos que pagar, no lo vamos a ver. Guarda un librado de una alimentación. Lo importante es que estos vasos van a ser esa marca que manejaba el barqueiro. Aldara, Isabela. Tú vas a llegar a mover, van a lanzar por aire, te van a meter los vasos cual que tú quieras. ¿Con cuál quieres que empecemos? ¿Como grande o pequeño? Bueno, no, es el ponte de las ondas. Y vamos a hacer lo imposible, los vasos pequeños. Apunta, cuando diga la televisión, lanza muela por aire, mételo en el pequeño. ¡Flipa todo ese! Incluso usted. ¡Vale! ¡Alegría! A ver, 3. ¡Una! Mira, que profesional, hazme un favor de los días de la izquierda. Exacto. Ya, bien. Así es más difícil, pero es más, la verdad es, apunta de 3. Una. Tú. Mira que chido. Así a las ceras. Pongamos políticos todos. Así no. Entonces, cuando diga 3, Isabela, vas a lanzar la moneda por aire. Si quieres que puedes meter, meterá el sistema todos ustedes.
Confiamos en ti. Hai 3. 1, 2, 3, tira. Sí, welcome me. Flipando o no estás flipando. Mostramos esto con todos ellos, aunque es fácil. No hay otra, que esa es otra manera, por supuesto lo que puedo ver. ¿Por qué? Para que se pueda. Nada, que no me podía hacer. Lo vaso de qué? Una única vuelta. Cobremos o vaso grande, perdón, primero o grande. De otra manera sería imposible. Sacamos todo este material copado. El único objetivo de sorprender de un dinero, vamos a cambiar el técnico de una moneda válida, todo lo que acaba de hacer. A ver, tío. Dependiendo de una palabra, se la ve una sobre que fue. Esta va a empezar cuando sea el papel máximo de último mercado, papel higiénico, color oscuro. Acepta porque no se ve todo puede llamar o antes que o penso, filtros de papel higiénico prendieron en negroso. Espero que esa frase quede cambiada para la historia. La materia ni se crea ni se destruye. Simplemente cambia de lugar. Entonces, puede volver a mover, lo coger, puede que prelude que va a empezar a ver. Con los tipos, si no, o no. Pero más. E anche questo lo sentivo in università. A unos metros y medio creo que perdí la ley. Tú no estás flipando, Una y dos monedas, 7 de cada con que hay un guayo de paciencia sin par. La siguiente moneda necesita ayuda de todos y todos, ¿vale? Calidad. Aprendí. Ya, para que veáis esta moneda, pantallas al manches, todos, hasta atrás de todo, ¿vale? Todo mundo. Guau, como esta cara de escala, Con estos expresores, fuera para la mano, o más, también, levantes, o al flipar y meto la moneda, puedo soplar, entonces, ¿qué? Cuando tengamos que levantar la cámara, y ahora los salarios. Tocar, entonces empiezas a pagar la que son. ¡Haz que trabajar! Haz que trabajar la pantalla ya no tiene todo una cosa humana. No es que esta colección se abra cada una caja, pues con nuestros ojos. ¡Vamos allá! 1, 2, 3. ¡Son todos! ¡Vamos! ¡Chas! ¡Muy fuerte! ¡Chas! ¡Muy fuerte! ¡Muy fuerte!
marchar, despois seguir máis forte. A xente vai estar moi cuidada, y a moeda un sitio invisible, como principio. E vou intentar de que viaxe coas súas dúas compañeiras. É imposible desde un lado. É posible para a magia. A magia está aquí para os momentos. Dediquemos unha dos e tres. Es un auténtico placer. Por toda una magia, lo cual necesito imaginarle una parte perfectamente sentada. Con los brazos cruzados, a tu vale. Pues aplausos. ¿Cómo te llamas? Buen día. Muy mal. Muy capaz de toda la sociedad. Oye, un paro, la mamá, nada por aquí. Nada por aquí. Nada por allá. Nada por aquí. Nada por aquí. Normal, está complicado. Nada por aquí. Nada por aquí. Nada. Nada que no se dice nada más, ¿vale? Pero bueno, además, ustedes que este paro tienen 4 cores. Hay una casa que se llama o verde, que necesita por así decirlo, por modo de los robots, que no para galeras, alegra, no tiene la cabeza como verde, pero está, que presenta la casa de Galicia, la contaminación, los mares, los montes, o vermelho, que presenta a forza do povo, a loita, a sangre, e a blanca, que presenta as maiores de ingresos de Galicia. Olé, vale? Entón, de nada aquí, nada allá, de aquello vamos a hablar, que todos tenen que cantar a ella a la canción de virus. Vale? Eu digo unha, dúas, tres, e todas as dicen virus. Xente para mí, no. Una, dos, tres. Yo creo que por por este lado, hay que gritar. Una, dos, tres. Una, dos, tres. Tirulí, no, tirulí, espérate, no te digo. Una, dos, tres. Una, dos, tres. Una, dos, tres. Una, dos, tres. Que pone agua de protección para que pueda acceder a una ciudad de faro, de borde, de negro, vermelho, de blanco. Dale otra vuelta. Una persona que va a participar en el show va a decir que para eso diseñar una persona que quiera de un escenario que hacemos a más con esa persona. Para tampoco te pasa, así. Señala que usted ¡más fuerte! ¿Cómo te llamas? ¿A dónde eres? ¿A qué te dedicas? Hola, funciona, chaval. Que la banda sin paro. Tú vas a comprar lo que estamos por la cabeza y pillas este diamante de los hay diamantes que tienen forma de diamante de coco, otros que tienen forma de pulmón, picas y sombreros en forma de pica, y quedan los tréboles que tienen forma de tío maldito. Vos tocas una mano con el y dices, para, o acá, que se da una mano más alta, hasta que puedes pararnos a mano. ¿Vale? Era la pata, pero y siempre mostra. Sí, mostra. Gira por acá. Ese arroz, bueno, pero bien. Ese es la saga de ¡Ponte las sombras! Mentalismo. Hay gente que adivina esas personas.
Daniel, ¿qué es la tua carta? Pregunta, ¿tú mente va a adivinar la carta a tua carta? Amigo, xa mira. A tua carta, Daniel, é de cor vermella. No, non por detrás, Digo el verdad, es una vez marcha, no, que fue esa mano, no, yo la limpia. Ahí agradezco. Gran final, la mía participación con una festa, vamos a hacer que la carta viene de las manos. De Daniel, ahora que hace, esta digo, no digo tres, vai. Cuando diga de nuevo tres, que aquel tú dice, ven, quiero ir tu voz. Vamos a ver, una, dos, tres. Ven. Quiero oír tu voz. La carta se va a buscar, ¿no, Daniel? Sí. Sopla la cara. Sopla la cara. Y ahora sí que me gusta. Sí. Que no. Ese ya todo no está. Muestra la carta a todos los que está. Esto es un nombre. Cuidado. Una carta escogida por Daniel, que se puede descargar. O 5 de tréboles, tú misma doblas español, tú colocaste a boca, quizá con cuidado con su copa, después pasas. Toma goma, que me das tú, desplego páramo, demuéstranos a todos que justamente a carta escogida por Daniel, o 5 de tréboles, ¡es a carta! ¡Simplemente a carta de Carlos! ¡Adiós! E despois da magia, un momento para escoitar e aprender. Temos unha conversa moi especial entre Chico Paradelo e falará con Isaac Alonso Estraves, un defensor incansable da nosa lingua e da nosa cultura, con 90 anos de compromiso e sabedoría. Non me lo podedes perder. Allá. ¿Verdad? Una botiquilla de agua, porque tanto ¿verdad? Son profe horas que voy a poner. ¿Quieres algo? Claro. Bueno, vamos a comenzar entonces. Cuando... Muy bien, pues hola Isaac. Hola, Chico. ¿Cuánto tiempo sin nos ver? Muy, ¿Qué tal? ¿Cómo te haces? ¿Cómo te encuentras? muy bien. Muy bien. ¿Qué tal esos 90 castaños que acabas de... A pouquinho? Son 9. Son 9. Sí. As primeiras 90. Ben, pois, nada, mozos e mozas, nenos e nenas, temos connosco unha figura das máis importantes, un dos historiadores da lingua, lingüista, filólogo, lexicólogo, investigador, literato, escritor, un montón de cousas, máis traductor,
dos máis importantes, eu diría, da Península e tamén do colectivo das linguas romances. Isaac Alonso Estradís é o autor, todos os saberes, pero senón aquí nombramos un dos diccionarios máis importantes, hoxe, evidentemente, da Galiza seguro, entrou e non entrou. Ben, pois dicimos iso, que o diccionario de Estradís é un diccionario que ten agora mesmo 150 e pico mil entradas, se non lembro mal, mas hoxe non imos falar do teu diccionario, nin do teu traballo psicográfico, se non queres, evidentemente. Imos falar, pois, primeiro, que estamos aquí para conmemorar os 30 anos de Ponte das Ondas. Tamén o teu diccionario conmemorou a poucos 20 anos, non? Un diccionario online que temos na rede, que podemos acceder a través da página Estradís e a través dos dispositivos das app, non? Que se descargan para cualquier teléfono móvil. E entón, hoxe estamos aquí para falar un poquinho de Ponte nas Ondas, deste proxecto de Irmandade Galego-Portuguesa, de Ponte nas Ondas. O primeiro que te pediría é que me des a tua opinión sobre este proxecto, que traslades, pois, a tua sabiduría as persoas que están aquí traballando en Ponte nas Ondas, as grandes e as pequenos. Ben, a miña opinión é que Ponte nas Ondas é un proxecto único, especialmente porque une Galiza e Portugal e países lusófonos. Sobre a lingua. E o que se está a facer reunir nun acto como este alumnos, profesores e toda unha serie de actividades que de outra maneira non se levaría nunca a cabo. Eu, por exemplo, nací en Vilaseca, ali para ir á escola había que ter 7 anos e nós tiñamos un profesor que se chamaba Manuel, pero que non lle chamábamos o abelleiro, porque se preocupaba máis das abellas que dos alumnos. E aos alumnos, en realidade, tratou-nos bastante mal, até que despois da parte de Sandiás foi unha profesora e xa foi diferente. Con respecto a Ponte das Ondas, eu podo dizer o seguinte, que no ano 1984, curso 84-85, eu daba aulas do Colexio Público de Pablo VI na Rúa Petit. E ali había pouco que se criara a Radio Galega e nós criamos tamén unha radio, a Radio Antoxo. Foi de tal maneira importante porque tiñamos para maiores, para xovens e para rapaces. Os rapaces había, na maioría das veces, eran os sábados e asistían con 40 rapaces e estaba o local que tiñamos ali na rúa completamente cheo. Cando eu cheguei á rúa, ali todo o mundo falaba castellano, os pais e os fillos. E os fillos, por moito que algún pai intentaba que falase galego, non o conseguía porque fora educado no castellano. Chegou un momento que Radio se facían relacións con os seus profesores de cada un dos colexios e eles criaban textos e facían cousas e incluso chegou un momento en que os dúas alumnas que tiñamos ali mandaronlle unha carta ao presidente da Xunta, Albor, criticando porque a veces non falaba en galego senón en castellano. Estas cartas podedes velas cando, a dado algún tempo, hai a miña autobiografía onde aparece o texto e demais. Nos creamos incluso ali houve un momento en que a Xunta non quería que nos tivésemos a radio, mandaron unha carta ao gobernador de Ourense, que era o PSOE, o gobernador de Ourense pediu-nos que fósemos a Ourense falar con ele, e entón dixolle que de ir nós a Ourense, dixo nada,
que se quería falar connosco que fora á rúa. Foi á rúa, estivemos falando con ele, fenomenal, e chegou o momento que nos dixo que mandásemos unha carta á Xunta pedindo permiso para termos a Radio Antoxo. É que eu xa se lavaba as mãos. Entón, escrevemos unha carta ao presidente da Xunta e ainda estamos esperando hoxe que Isaac, tú és un menino 35, no 26 de xaneiro. Pois para que non saiba, o ano seguinte ao teu nacemento, no 8 de xullo do 26, estalou unha terrorífica guerra en España, chamada Guerra Civil, unha guerra horrível, onde loitaban contra veciños e amigos contra amigos, e mesmo nas propias familias. A tua infancia tuvo que ser complicada, que para além diso era unha época de fame, de pobreza, de necesidade. Non sei se tú tamén como alumno, naquela escola da tua aldea, como era? Que libros tiñades? Como traballabas? Podes contar un poquinho máis desa época túa? Vamos, eu podo falarche, o que pasa que do 36 en concreto non, porque tiña 2 anos e ali non había escola para rapaces menores. Con respecto a cousa, pois nós pasamos moita fame. E incluso houve un ano en que veu unha xeada enorme que levou todo o pan, só quedou o centeo dos sitios altos, que aí en Vilaseca, os sitios altos hai moi poucos, só o que se chama, oficialmente sería Mouro, pero que eles dicen o muro, que está a entrada. Ese sí é un sitio alto onde primeiro estivo a aldea, despois pasou para un sitio baixo na Moutra e despois xa que a Moutra xa se estendeu de tal maneira que hoxe a Moutra, sendo unha rúa bastante grande, pois non vive ninguén nesas casas que se están esborrallando. Pero casas en Vilaseca hai de sobra para os que viven ali e para os que queiran ir para ali tamén. E depois tú, con 12 anos, xa que están aquí alumnos do Cole de Cea, do CPI de Xeda Solita, tú con 12 anos, onde foste? Eu aos 12 anos, pois, fun, naquela altura, para poder estudar, ou era en colexios religiosos, ou en mosteiros, ou en casas religiosas. En colexios religiosos, ou en mosteiros, ou en casas religiosas. E entón, había o cura da miña aldea, era natural de Centros, no concello de Cea, e leváronme a Useira. E a primeira vez que dormí en Useira foi nunha escola. Na escola que había ali, que naquela altura creo que non había en Cea, e a señora que estaba ali pois chegou a morrer con 104 anos. Era non me sai agora o sitio, pero ali víronme e entón viron que non tiña suficientes coñecimentos. O señor que ia comigo dixo que ele se preocuparía de ensinarme, pero non se preocupou o máis mínimo. E entón, cando non tiñamos clase, ou ás veces incluso que tiñas clase, pois tiñas que ir fogado ao monte. As vacas, os porcos, as ovelhas, as cabras, por todo. E en que lingua se falaban? En que lingua te... Na miña aldea só se falaba galego, e falábase moi ben. Galego raioto, non? A tua aldea... Na miña aldea, Chávez, máis ou menos falan a xente igual. Non hai problema ningún. De tal maneira que unha das veces que eu fui a Chávez, ia, non sei a 600, cheguei á aldea, o meu sobrinho Manolo viña coas vacas do monte e entón eu pedinlle a miña irmá que se me deixaba ir comigo a Chávez. E ela botouse así un pouco variante, pero nós precipitadamente pois fomos, o meu sobrinho iba encantadísimo porque ia ver novas terras que nunca vira, e chegamos a Peneda de Ramiro,
o Ribeiro, ao lado quedaba no Cerro da Pena, despois entramos en Cornabois, Vila de Rei, e chegamos no que os seus pais me permitía levar, e entón ali houve un lío entre a Guardia Civil e nós. Porque había fronteira. Non, pero na parte portuguesa non tiñamos problema ningún. Entón chegou un momento en que non nos ian deixar ir. Entón, un policía, pois, mirou por ele e perguntoulle se quería quedar ou ir. Dixe, non, eu quero ir, pero se non podo, pois quedo. Entón, xa o policía xa lle deu permiso para ir, pois comigo, pasamos a fronteira portuguesa normal e fomos até Chaves. En Chaves andamos por todas as loxas, por todos os sitios, e o meu sobrinho pois andaba ao seu ar. Falaba con uns, falaba con outros, e outros falaban con ele. E cando chegamos, comprou ali unhas esquilas para as vacas, que tocaban de maravilla, comprou varias cousas, e depois, cando chegamos á casa, o pai perguntou-lhe, Manolín, en que falaban en Chaves? Papá, en Chaves fala como nós. E unha vez fala como nós. E ele non necesitou cambiar para nada, nem inventar palabras novas para entender. Somos portugueses. E os portugueses non tiveron que inventar nada da maneira como falaba o meu sobrinho, porque se entendía perfectamente. E en Oseira tamén falaban patillo? Non, en Oseira prohibíronos falar galego e castigábamos por falar galego. Estamos falando do franquismo. Sí, non, pero é igual. Para que xente se... Naquela altura non se daba nada en galego. E entón, nós, había unha moeda que nos daba, que era unha cadela, e o que ao final do día tiña a cadela por falar galego, pois cando nos íamos deitar, o que tiña a cadela quedaba de xoellos con brazos e cruz, e os outros, pois, dormindo e roncando. Eu, aos 17 anos, prometí solenemente nunca na miña vida falar castellano. Pero, aos 60 anos, botaron-nos fora, e entón, estive en França. Non tive máis remedio que falar en francés, porque nen o castellano, nen o galego valía. Despois estive en Soria, e falei o castellano soriano. Despois de ali fui a Alemanha, e, lóxicamente, ali tampouco valía para nada o castellano. E despois de ali fui para Navarra, e ali falaba un castellano navarro. De ali fui despois, ademais despois de ter un accidente con fractura de cráneo, perda total de memoria, que estive 2 anos sen ter memoria, e despois fui para Albacete, e en Albacete de maravilla. Ademais estaba con rapazas pequenos como a vos, con xoves, con maiores e con todo tipo. En Albacete foron 5 anos dun traballo intenso e moi importante. Se me permites, imos falar xa, non sei como estamos de tempo, avisádenos cando teñamos que rematar. Dos teus proxectos, porque tú és un menino de 90 anos e estás agora, eu saiba, 3. Un deles é o dicionario, que continúa funcionando, continúa crecendo e continuará moito tempo. Outro, acho que é isto que dixeste, que estás a escrever a tua autobiografía, para que ninguén diga de ti o que non queres que diga, como dicía Ben Xosé. E a terceira novedade, xa se pode falar dela ou non queres falar? Ben, podemos falar despois. Ben, eu de Albacete fui para Madrid, e en Madrid dei 7 anos aulas no Instituto Quevedo. E ali tiña alumnos de día e alumnos de noite, que dei clases a alumnos de todas as partes de Madrid. E as cousas funcionaban, e levábame moi ben cos alumnos. E un día, pois, vin, e as cousas funcionaban, e levábame moi ben cos alumnos. E un día, pois, vin que os alumnos estaban repartindo un papelillo, entón mirei e dicían, anda, que cousa máis importante, eu quero ser o primeiro socio. E dime os alumnos, non pode ser, dice, por qué? Porque eu un partido en contra do profesor. E dixe, pero eu estou en contra do profesor.
E entón acabouse todo. Preguntaronme en que se daban clase, se daban clase de galego na Galiza, e dixolle que non. Entón, un día dixeronme que porque non lles daba a eles, madrileños, a clase en galego. Dixo, home, se queredes aprender galego, vin na miña casa, pero aquí non. Que, como vedes, aquí as cousas non podían estar peor. E eu, pois, estando en Madrid e pensando no que tinha pensado, pois, houve momentos en que querían que quedase en Madrid, querían unha profesora miña que estaba en Salamanca, querían levarme para Salamanca, incluso me falaron de Barcelona, e eu negueime rotundamente. Eu podía ter feito a miña tese en Madrid de doutoramento, pois, facendo unha introducción ao dicionario, que me guiaba, era o director da Real Academia Española de la Lengua, Manuel Alvar, que me quería moito, e me estimou moito, pero non aceitei. E despois, estando en Madrid, no ano 74, fixo unha tese de licenciatura en filosofía, en que idioma? En galego. Na Universidade de Santiago non se facía nada en galego, pero eu fixo en Madrid en galego. E cando fun a matricularme, preguntei se podía facela en galego, e díxome o secretario, pode facela no idioma que lle dé a gana, porque unha universidade é universidade, onde todos os idiomas teñen valor, e se non nós, chegado o momento, non temos persoas para o tribunal, xa os buscaremos, aínda que sexa o fin do mundo. Despois, cando viñe para aquí, porque claro, quería que quedase na Universidade de Madrid, non aceitei, e ir para o outro lado tampouco, viñe para aquí, e cando quixo facer, cando saía unha praza para galego na Universidade, se saía unha, eu quedaba de segundo, se saían dúas, quedaba de terceiro, até que, ao final, saiu a cousa de didáctica da lingua e literatura, que esa non a había en Santiago, pero sí, acababa de criarse na de Vigo, e fun, positei, e fun xa o primeiro, e daí, pois, viñen para Ourense. Ben, primeiro comecei en Pontevedra, tiña 75 alumnos, todos falaban castellano. Desculpa unha pregunta, a cuántos alumnos reprobache na túa carreira? Non reprobei nunca a ninguén. Tampouco me reprobaron a mí, que estudei, teño 3 licenciaturas, teño doutoramento, pero nunca ninguén me suspendeu, nunca. Temos que ir rematando. E eu non suspendí nunca a ningún alumno, só houve unha vez que foi o exame e ia con paletas por aquí para copiar. Mandei-lo para a casa e dixo que volvese. Volveu e ainda traía máis. Entón mandei-lo para a casa e dixo-lhe, bueno, cando tú vexas o día apropiado para o exame, ves, e examínate. Pero chegou o día que era o que el sinalara, dixo-me, profe, é que eu non podo ir porque teño que ir a tal cousa. Dixo-me, bueno, pois se non podes ir, marca outro día e ves ese día. E nunca foi. Entón, cando estábamos pondo as notas, o director do colexio quería que eu aprobase. Dixe, home, despois de todo isto, o único que puxo foi non presentar. Para rematar, do teu dicionario, poderías estar, supoño, horas falando dele, se o ben, mas dinos para, aquí estamos escutando alumnos galegos, tamén alumnos portugueses, para quen é o teu dicionario? Quen o pode? O meu dicionario pode non consultar todos. Todos. Segundo, vamos a galegos, castellanos, catalás, e todos os que estudan románicas. Vai que eu fui a Barcelona e ao día seguinte xa parlaba catalán, así que non hai que andar dándolle voltas. E é o dicionario máis grande da Península Ibérica, para que despois vengan dicendo que o galego é un idioma pobre, de idiotas e de tontos.
Actualmente ten 151.453 entradas, pero xa teño 3 ou 4 preparadas para meter máis. Quer dizer que o meu dicionario saiu no 83 saiu o primeiro tomo. A editora fracasou. Despois estiveron 2 anos para facer ou non facer, e ao final saiu no 86 con 95.000 entradas, que son as que ten actualmente, despois de máis de 300 anos traballando no dicionario da Real Academia Española, ten actualmente 95.000. E o meu, gañou, moitísimo máis. É dicir, non teñamos complexo ningún de nada. Os galegos somos a máis fixada por ver. Moitas das cousas que se inventaron son inventadas por galegos, levadas a cabo por galegos. E grande parte dos negocios de Madrid son de galegos. Non podemos ter complexo de inferioridade. Iso nunca. Así o deixamos. Con respecto a Beito Sei, eu fui moi amigo dele. E eu consegui que o Ministerio de Educación de Madrid lle concedese a medalla de ouro que non tiña. Fixemos esas cousas. E eu levábame moi ben con ele, éramos moi amigos, e ele tamén comigo. Pero chegou un momento que veu a Galiza e foi para lá e non era capaz de falar, para decir o meu nome, escravís, saía ali unha vez, pero depois xa se puña nerviosísimo, pero foi pouco a pouco, cuidando un pouco, e un día pedironme que o levase a colexios de Toledo. E fui con ele, e aí falaba normal con todo o mundo. E todo o mundo entendía, nun colexio, noutro colexio, comemos, e cando collemos outra vez para Madrid, a 200 metros de ir no meu carro, o Beito Sei xa deixou de ser Beito Sei. E a biblioteca de Beito Sei está en Ourense, pois... Digo ben. Moitas grazas, un placer explicarme. Seguimos con voces da nosa mocidade. Agora é a quenda do IES Peas Lagoas, de Ourense. Veñen preparados e preparadas para contar os proxectos moi interesantes. Adiante co programa. Vale, cuando queda. Perfecto. A ver. Sí. Hola, bo día. Bueno, bos días, eu son Raquel Pato, son profesora de música no IES As Lagoas. Eu son Marta Cantón, alumna de segundo de bacharelato no IES As Lagoas. Imos vos presentar un pouco, pois, isto, que
un proxecto que ímos facer agora, que estamos retomando, que é o Roquelle, que é un festival de rock que se ven facendo desde hai 20 anos xa, que nos seus oríxes foi un festival que está feito para recaudar fondos para as excursións e que, máis que nada, era como unha apertura para os grupos do centro e de outros centros para participar nun festival de rock. Isto foi se facendo ao longo dos anos, ata que coa chegada de outras músicas desapareceu un pouco e coa pandemia tamén. Este ano estamos retomando dende hai xa 7 anos sin haberlo. Bueno, pois é un proxecto que organizan dende abaixo eles, todos. Este ano, pois, temos non só alumnos de segundo bachillerato, sobre todo Marta, que é a que está dirixindo todo, ata alumnos de 12 anos, de primeiro da ESO. Bueno, eles van facendo cada un dos pasos, vos vai dicindo, e por eso é superinteresante para que eles aprendan tamén o que é todo o proceso dun concerto, pois dende buscar unha data que se xa aceitada todo, que non coincida con finais de fútbol, nin as festas da Valenzá, nin nada, pois ata facer os cartéis. Bueno, Marta vai vos contar un pouco porque ela este ano é máis que a xefa do proxecto. Pois o que comentaba Raquel, encontrar unha data para o Roquelle creo que foi dos pasos máis complicados, xa que tiñamos que pensar que non houbese festas ou partidos, finais de Champions, etc. Entón, decidimos escoller o día 4 de abril porque os de segundo de bacharelato tamén estamos máis libres e non había tantas festas, ainda que coincide con Barrocanos, pero non pasa nada. Despois, iso, facer o cartel, conseguir os grupos, que este ano contamos con 9 grupos que veñen, non só temos grupos de dentro do instituto, senón tamén hai grupos de fora. As entradas, é un proceso bastante complicado. Bueno, eles van aprendendo tamén, pois, o que ir buscar colaboradores, facer cartéis juntando todo eso, pois, uns se dedican aos cartéis, outros van dirixindo todo o que é o proxecto. Eso, como di ela, pois, temos 9 grupos, algúns deles van tocar media hora, xa son grupos máis coñecidos, ou músicos que xa, algúns van á universidade, outros están nos últimos cursos do bacharelato de artes, e outros grupos que están empezando, que para eles é a súa primeira oportunidade de actuar nun festival así un pouco máis grande, que é o Festival de Nadal, por exemplo, e vendendo as entradas, facéndoas, buscando colaboradores, e bueno, este ano foi moi bonito tamén porque é certo que buscando os colaboradores pois atoparon xente que participara xa neses roquelles do principio, de hai 15 ou 20 anos, entón que se acordaban, que os recordaban con moito cariño, que puseron moito. De feito, por exemplo, que as luces e o son o vai levar un rapaz que participou no roquelle hai 15 anos, que dixo que este ano que lo facía todo gratuito, que se encargaba de todo, moitos outros dos colaboradores, eran moitos casos, les parecía unha experiencia moi bonita que recordaban con moito cariño, porque é certo que a verdade que ao final pasamos esa semana preparando todo, esa mañá facendo todo, porque tamén fan, venden bebidas, venden sin alcohol, por suposto, fan perritos calientes, bocadillos, fan xogos para que participen tamén os máis pequenos, entón é un espectáculo para todos. Veñen tamén dende os seus avós, que moitas veces juntamos a xente dende 0 anos ata 90 anos, é moi divertido todo, volven un pouco a música dos 90, dos 2000, e tamén algún grupo vai interpretar os temas propios. Bueno, temos anécdotas para moitas anécdotas, tipo, este ano vai se facer un venres, comezará ás 5:30, rematará sobre as 10, que temos permiso ata as 11, pero esperamos vernos, a entrada son 3 euros, o que se recaude para as excursións de fin de curso destes rapaces, eso será máis ou menos 4 ou 5 horas de música. Nada máis. Marta, non sei se queres engadir algo máis. Non. Facer propaganda que veñan, que eso, que son 3 euros, e que a eles falle moita ilusión de
que aparezan non só as súas familias, senón os seus compañeiros. Ás veces estes días andan vendendo as entradas todos polo centro a todos os amigos e toda a xente. Bueno, podemos recalcar tamén que, claro, o bonito de ter de volta este festival, pois é iso, incentivar a música entre a xuventude, que ao fin e ao cabo perdeuse un pouco nestes últimos anos. Pois nada, esperamos que veña moita xente e que disfruten do festival, que para iso é. Bos días, queridos ointes de Ponte nas Ondas. Hoxe é un día histórico para Galicia, porque pudimos resucitar unha muller pioneira no mundo das ciencias en Galicia e en España. Estamos falando nada máis e nada menos que de Antonia Ferrín Moreira, unha muller que realizou a primeira tese de astronomía no noso país e unha docente entregada ás matemáticas e á educación. Benvida, Antonia. É un placer tela connosco. Moitas grazas. É unha honra estar aquí e compartir a miña historia coas persoas que nos escoitan, claro. Para comezar, gustaríame que nos contase vostede un pouco sobre os seus primeiros anos e a súa formación. Que a levou a interesarse pola ciencia? Pois ben, desde pequena a miña familia inculcoume polo amor e polo saber. Meu pai era mestre de matemáticas e iso influiu moito en min. Trasladámonos a Santiago cando eu era nena e allí estudei o bacharelato no Instituto Arcebispo Alcimide. Mais tarde matriculeime na Universidade de Santiago, onde cursei ciencias, e na Escola Normal, onde obtive o título de mestra. Pois a súa trayectoria é impresionante. Foi vostede unha das poucas mulleres que conseguiu entrar na docencia universitaria nos anos 30. Como foi esa experiencia? Certamente non era algo común naquela época, En 1934 comecei a traballar como profesora axudante de física e matemáticas na facultade, ademais de impartir clases no instituto onde eu mesma estudara. Con todo, a Guerra Civil trouxo tempos moi duros. Polas miñas ideas, fun sancionada e apartada na universidade en 1937, igual que outros docentes. Pero, por sorte, en 1940 permitironme reincorporarme. E foi nesa etapa cando coñeceu a unha figura clave na súa carreira, o astrónomo galego Ramón María Aller, non si? Así é. O profesor Aller foi unha persoa fundamental para mí. Grazas a él, descubrí a paixón pola astronomía e comecei a colaborar no Observatorio da Universidade de Santiago. En 1952, conseguí unha praza fixa de investigación e en 1957 convertíme na primeira muller profesora da Facultade de Matemáticas en Santiago. Ademais, vostede foi a primeira muller en defender unha tese en astronomía en España. En que consistiu a súa investigación? Pois mira, o meu traballo centrouse na observación astronómica. A tese titulouse Observacións de pasos por dúas verticais. En ela, analicei ocultacións estelares e medidas de estrelas duplas. Era unha liña de investigación que permitía afondar na comprensión da posición do movimento dos corpos celestes. A súa trayectoria levouna a Madrid, onde seguiu a súa carreira académica. Podría decirnos como foi esa etapa? Pois, en 1963, marchei a Madrid para ser catedrática de matemáticas na Escola de Magisterio Santa María. Logo, pasei á Facultade de Matemáticas da Universidade Complutense, onde dei clase durante case 20 anos, ata a miña xubilación, en 1984. Foi un tempo de moito traballo, pero nunca perdín o contacto coa docencia e a investigación. A súa contribución á ciencia foi enorme, pero quizáis non tan recoñecida como debera. Como ve vostede hoxe a situación das mulleres aí na ciencia? Avanzamos moito, iso é indubidable. Pero se é necesario fomentar o acceso das mulleres ás carreiras científicas e recoñecer o seu labor. Eu tiven que superar moitos obstáculos, pero o máis importante é que cada xeración teña máis oportunidades que a anterior. E para rematar, que mesa se lle daría a todos eses rapaces que hoxe queren dedicarse ás matemáticas, á astronomía ou a calquera outra rama da ciencia? Que nunca deixen de aprender e de perseguir os seus soños. A ciencia necesita mentes curiosas, persoas que fagan preguntas e busquen respostas. Se lles apaixona este mundo,
que non deixen que ninguna, pero que ninguna dificultade as aparte do seu camiño. Unha inspiración sen dúbida. Moitas gracias, Antonia Ferrín, por compartir connosco a súa experiencia e o seu legado. Mais non nos quixéramos despedir sen destacar que, ademais do seu rigor científico, tamén ten outra habilidade especial, Oín que vostede canta con moito xeito algunhas cánticas populares. E bueno, como este 2025, o Día das Letras Galegas, está dedicado ás cantareiras... Pois sí, na miña xuventude, nos tempos de estudo de observacións do observatorio. Ás veces, para relaxarnos, cantábamos algunhas coplas tradicionais. Entón, atrévese a cantar algo para nós? Mira, e se improvisamos aquí unhas coplas baseadas na súa obra científica con sintonía de A Saia de Carolina? Boa proposta! Ben, tentémoslo. No ceo as estrelas brillan, mirolles ven a súa luz. Todos os corpos celestes guían sempre a miña cruz. Estudas, Antoniñas, ao pago, Señor, e dime que o que sabes de estrelas un montón, de estrellas un montón, de estrellas un montón. Estudas, Antoniñas, ao pago, Señor. No ceo as estrelas bailan con as voltas mil. Se preguntan que respira, es feliz en seu jubil. Estudas, Antoniñas, ao pago, Señor, e dime que sabes de... Mira o ceo, Antoniña, dime que ves ali. Beso a lúa que me chama e as estrelas sorrir. Estudas, Antoniñas, ao pago, Señor, e dime que o que sabes de física un montón. De física ao pago, Señor, e dime que o que sabes de física un montón. De física un montón, de física un montón. Estudas, Antoniñas, ao pago, Señor. Por a ribeira soaban voces cheas de emoción. O sea, as letras celebran que engalou a tradición. Estudas, Antoniñas, ao pago, Señor, e dime que sabes de ciencia un montón, de ciencia un montón, de ciencia un montón. Estudas, Antoniñas, ao pago, Señor. Maravilloso. Eu que tamén vou a chorar do que explicaron os meus oídos. Bueno, sen dúbida, unha científica con moita arte. Moitas gracias, Antonia, por compartir connosco a súa historia e o seu talento. Gracias a vostede, que nunca falta curiosidade nin alegría de descubrir o mundo. E bueno, pois con esta maravillosa despedida, o reporteiro de Characheiro Aldán despídese. Ata a próxima.